Imos con información deportiva. Manuel Paredes, 10º na media maratón do Campeonato de Europa Máster, proclamouse campeón de Europa por equipos na categoría, vestindo as cores da selección española. O atletismo segue a deixar boas novas na comarca. Manuel Paredes, do atletismo Barbanza, competiu esta fin de semana no Campeonato de Europa Máster na categoría M55, que se celebrou en Madeira. O atleta competiu defendendo as cores da selección española, coa que obtivo un gran resultado. É a primeira vez que participo nun torneo internacional. Este disputouse na isla de Madeira, foron 11 días de competición, disputouse en 6 sedes ao largo da isla, participamos 40 seleccións, e a nivel xeral, pois a selección española acabamos o cuarto puesto. Primeiro quedou Inglaterra, Alemania, Francia e logo España. A nivel individual, Paredes competiu na media maratón, onde completou un percorrido de 21 km en Máster 55. Éramos casi 400 participantes, eu quedei, na general, quedei 85, 10º da categoría, e logo xa a nivel de equipo, quedei o 5º nacional. Sumando os puntos do equipo, pois acabamos a primeira posición. O atleta barbanzán defendeu as cores da selección, algo que para él É un orgullo, a verdad que, aparte, o tiña moi ben montado, porque na hora de entregas, pois había podium e poñían os signos dos campeóns sempre, e que eras ou non, pois impón. Aparte, ti vas no tema de como un corredor que eres popular, pero chegas ali e ves o despliegue que hai e dis, eu son aquí un internacional totalmente. Sí, é moi bonito, a prueba en sí é moi bonito. E aparte o sitio espectacular, Madeira é precioso. Ademais, nesta ocasión non só se achegou a competir, xa que tamén tivo tempo de coñecer a zona. Con esta proba, Paredes afronta xa o final dunha gran temporada. Oficiales, sí, oficiales é a última, quedan a 3 ou 4 probas populares, queda o domingo que hai que competir en Santiago, que é a mítica por excelencia, aparte foi onde comecei toda esta historia, empezou en Santiago, e para min ten moitos sentimentos a carreira. E logo quedará a Sinsón, a de Ourense, algunha popular que sempre cae por aí. A falta de competir nestas probas, o atleta despedirase dunha temporada que define de excelente, de 10. Eu creo que é insuperable, non creo que me vexa con tantos logros, pero o estar aí, pois anima a seguir entrenando todo eso. E seguirá percorrendo ese camiño para chegar na mellor forma posible a seguinte campaña e cun obxectivo en mente, estrearse no Máster 60 dentro de 2 anos aspirando a todo.